One foot in front of the other. Trasladándoos a Praia Grande do Concello de Miño, Padexando convídavos a gozar co último desafío da Liga Galega de Kayak de Mar 2020. 137 piragüistas participaron o pasado 25 de outubro na primeira edición da regata de Kayak de Mar organizada polo Club Deportivo Náutico de Miño en colaboración coa Concellería de Deportes deste concello coruñés. As padexeiras e padexeiros que se achegaron dende todos os recunchos da nosa comunidade e tamén dende Asturias ou Castela León, uníaos un aliciente por enriba dos demais, enfrontarse a considerada ola máis grande de Galicia, que recibe o nome de Onda Longa, e formase nas costas deste municipio da Ría de Betanzos. Máscara posta ata entrar na auga seguindo o exhaustivo protocolo anti-covid deste evento, o cuarto e derradeiro da temporada, na Liga Autonómica dunha especialidade ideal para aventureiros. O calendario comezou en xaneiro en Rianxo e tras a paréntese pola pandemia reactivouse en Vigo e despois pasou pola Coruña. Fíxense que aspecto presentaba o mar en Miño, a dureza estaba garantida e foron os K2 os primeiros en lanzarse a esta batalla coas ondas. De seguido comparecían os kayaks individuais preparados para iniciar un percorrido de 12 kilómetros. Coa saída dos kayaks tradicionais e das OC1 adentrámonos neste mar bravo poñendo rumbo á praia de Perves, onde había que bordear o illote Carboeira para coller as correntes que entran na ría e regresar á praia grande de Miño. As condicións desta regata eran as que lles gustan a maioría dos amantes desta especialidade. Había ondas para surfear, e os que mellor se adaptaron entre os K2 foron Iván Alonso e Jaime Sobrado. O dúo do piragüismo olímpico lideraba con comodidade, ratificando a súa condición de favoritos. Súa vantaxe roldaba os 2 minutos respecto á embarcación do piragüismo Cambados, formada por Miguel Ángel Pérez e David Benposta. No kayak dobre veterano dominaban Neftalí Paraje e Luís Real, do Ría de Betanzos. Nos xuvenís ían directos polo triunfo Mateo López e Jorge Rodríguez do Cabanas, mentres que así de pechada marchaba pugna pola vitoria na competición mixta senior. Dende a liña de meta presenciamos como pasaban en grande coa última onda os gañadores do K2 Senior. Alonso e Sobrado rubricaban o seu triunfo cun tempo de 46 minutos e 35 segundos. Para darse un baño antes de tocar terra, aproveitaron os segundos clasificados, Pérez e Benposta. A carreira xogouse a terceira praza absoluta. O senior Manuel García e Antonio Russo das Torres Romaría Vikinga bateron os vencedores veteranos Paraje Real, a ledincia do tándem do Club de Catoira. Como primeiros xuvenís desembarcaron Mateo López e Jorge Rodríguez. Sprint para decidir a vitoria no senior mixto, coa entrada memorable de Juan Ramón Suárez do Cambados, que xunto a María Vázquez venceu por diante Elena Torreiro e Hitor Sardina das Xubias. Emoción ao máximo to final e moitas ondas na aproximación á liña de meta. Tras remollarse, Roberto Piñeiro e Millán Charlín do Cambados concluían segundos nos xuvenís. Volvemos á auga para topar o líder no kayak individual senior, a Walter Bouzán, o asturiano campeón de Europa e 4 anos nesta especialidade, encabezaba a proba por diante do seu antigo compañeiro de batallas, o pontevedrés Álvaro Fiuza. Os dous formaron un dúo invencible no descenso do Sella con 8 vitorias consecutivas. Por detrás deles, o asturiano Luis Amado padexaba en terceira posición e quinto o versátil campeón olímpico Carlos Pérez Rial Perucho, representando Ría de Aldán. A calma que se respiraba en algún treito desaparecía coas ondas finais na Praia Grande, cara ali dirixíase o líder veterano a Rafael Santana do Náutico de Cambre. Tamén se manexaba como peixe na auga neste espectacular escenario o máis rápido entre os xuvenís Diego Antón do Kayak Vigo. En Ponte do Pedrido exercendo de espectadora, no caún feminino María del Palacio do piragüismo olímpico non deu ningunha opción ao resto das seniors, mentres nas xuvenís
era Marta Mourelos do Breogán o Grove quen obtiveron a cómoda vantaxe. Rostros de concentración nunha regata que non admitía descoidos. Falar das OC1 e facelo de Jesús Pérez Rial, especialista onde o Saxa non permitiu que se achegara nin o seu compañeiro de equipo no Ría de Aldán, Eduardo Iglesias. Ia con forza o mar poñendo a proba a estabilidade dos canoístas. 12.000 metros de pulso cos elementos que superou coa máxima solvencia Walter Bouzán, vencedor do kayak individual senior. O crono do asturiano 45:11 e 35 segundos despois remataba Fiuza. O podio da categoría raíña masculina completou no Luis Amado, outro asturiano Kiko Vega ocupou a cuarta praza e o top 5 pechou un relaxado Perucho. Non todos gozaron dun final tan plácido e os organizadores estiveron pendentes para botar unha man. Ao trote saía da auga Juan Manuel Gago do Líbico, gañador nos veteranos B. O segundo nesta categoría, Óscar Vaquero do Ciudad de Zamora, deixábase levar antes dun pequeno mergullo. No outro grupo de idade dos veteranos, o primeiro clasificado, Antonio Santana, agradecía a colaboración e compartía a súa ledicia. Exhibindo pericia para surfear, alcanzaba a area María del Palacio, triunfadora en Miño e voz máis que autorizada polo seu palmarés para valorar a primeira edición deste evento. Unha regata moi dura e moi divertida a vez porque había algo de ondas. Entonces pudimos aproveitar algo de surfear un pouquiño. Foi difícil a salida, foi difícil a chegada por mor das olas, porque nos volcaban un pouquiño. Pero bueno, estuvo divertida. Entonces, bueno, pues nada, moi contentos de haber competido. Outra vitoria para un club de Vigo asinou a Diego Antón no kayak xuvenil. Cando rompe a onda, semella imposible non emborcar e a temperatura da auga comprobou na de cheo Marta Mourelos, vencedora nas xuvenís. O igual que esta padexeira que malia os seus esforzos por fuxir, viuse finalmente rodeada pola escuma. Mais relaxada resultou a chegada de Jesús Pérez, tan satisfeito pola victoria na OC1 como polo nacemento desta regata. Bueno, ha sido una regata dura, bastante distinta a lo que nos estamos acostumbrados por el sur, por Pontevedra, con duras condiciones, buenas olas y una gran organización. Non se asusten por imaxes como esta, porque todo estaba baixo control e así de contentos saían os padexeiros da auga. Cada un desembarcaba como podía na Praia Grande, onde unha vez que quedaron establecidos os podios da primeira quenda, recolleron o testemunho os protagonistas da segunda. Os cadetes preparábanse para unha saída á carreira. A distancia a percorrer para esta categoría era de 5 km. Ese inicio resultaba complicado para os kayaks, a dificultade multiplicábase no paleo a pé. Superado ese recibimento nada amigable, as embarcacións collían velocidade de cruceiro. Se o kayak de mar galego vive un momento 12, o paleo a pé está en pleno auxe. En Miño superouse a decena de inscritos. Cada día son máis os que se enganchan a esta especialidade. O kayak cadete saiu a por todas Martín López, Odo Cabanas botaba un allado atrás para comprobar o Oco Cabrira. No K2 marcaban a pauta Héctor Estévez e Pablo Alonso do Líbico, e como seus inmediatos perseguidores situáronse Marco Ares e Pablo Camba, parella do Cambados. Aínda que ás veces o perdían de vista, o arco de meta estaba cada vez máis preto e o dúo do Líbico reforzaba a súa vantaxe. Pouco se lle escapa a vitoria a Martín López, que non permitía que se lle achegara Alexandre Crespo do Kayak Vigo. A competición mixta comandaba o tándem do club anfitrión formado por Carmen Mosquera e Unai Quinteiro, demostrando moita coordinación. No K2 masculino, Daniel Tellado e Valentín López do Cabanas ian quedar as portas do podio do mesmo xeito que Ángel Baños do Vila García no K1. Case a par remataban os dous primeiros barcos, con baño incluído dos vencedores no kayak dobre, Estévez e Alonso. Seguido finalizaba Martín López, triunfador no K1. Piques de ser enguridos por unha onda, Ares e Camba obtiñan a segunda praza, resultado que tamén acadaba Alexandre Crespo na clasificación individual. Na mixta impuxéronse Mosquera e Quinteiro. Daniel Fernández do Líbico, terceiro no K1, e Ángel Miguel en Miguel de la Torre do Vila García o deron todo para subir o podio no K2. Cuartos por parellas foron Tellado e Lope. Segunda posición na tábua mixta para Sofía Losada e Manuel Álvarez das Xubias. Con emborco final, vencían no K2 cadete Amalia Burgoín e Aroa García do Kayak Vigo. Que complicada era a chegada e aínda máis para os que padexaban a pé. Marcos Rodríguez non lograba manter o equilibrio, pero do Náutico de Cobres saía da auga con forza para anotarse o triunfo nos veteranos.
La regata, en principio, la salida fue bastante dura por culpa del oleaje y después también tuvimos un poco de side con el viento que nos venía en dirección lateral, al contrario de las olas. Y bueno, por el resto la regata fue bastante dura por culpa de esos factores, como son el viento lateral y el oleaje. Esas condicións do mar non frearon a Saskia Freitag do Kayak Vigo, a gañadora no K1 cadete. Aproveitando unha pequena tregua das ondas, Lucas Lago do piragüismo líbico presentábase na praia moi sorrinte ao terminar segundo no Paleo AP veterano. Na auga e tamén fora dela, a organización coidou ao máximo dos participantes e para recuperar enerxías convidounos a un caldo quente. En Miño, os padeseiros sentíronse como se estiveran na casa. Todo el mundo ha estado ilusionado con esta competición. Fastidió un poco el tema del oleaje. El día quedó espléndido y bueno, para mí es un orgullo poder ser organizador. Espectacular iniciativa del Club Náutico de Miño y de la Federación de Piragüismo, que pues con esto pues ayuda a dar nombre no solamente al deporte, sino también a la localidad de Miño, claro. Medallas máis que merecidas pros triunfadores. No K1 Senior subiron máis alto o podio Iván Alonso e Jaime Sobrado. Gañador xuvenil Diego Antón. No K2 xuvenil Mateo López e Jorge Rodríguez. Victoria no K1 Senior tradicional para Francisco Rodríguez do Rianxo. No K1 Senior Sprinter Walter Bouzán. Saudaba como vencedor veterano a Rafael Santana. No K2 veterano Neftali Paraje e Luis Real. Triunfo xuvenil femenino fíxose Marta Mourelos. Na senior triplete do Líbico liderado por María del Palacio. Seu compañeiro de equipo Manuel Rodríguez impúxose no K1 tradicional veterano. O mellor tándem veterano B foi o de Fernando García e Andrés Fernández do Fluvial o Barco. Juan Ramón Suárez e Marina Vázquez primeiros no K2 Senior. Juan Manuel Gago entre os veteranos B. Nas cadetes gañou Saskia Freitag e por parellas Amalia Burgoín e Aroa García. No Paleo AP veterano dominou Marco Rodríguez. Héctor Estevez e Pablo Alonso no K2 cadete. A victoria cadete no K1 correspondeu a Martín López. Triunfo local de Carmen Mosquera e Unai Quinteiro no barco cadete mixto. E no Paleo AP Senior Pablo Codesido do Portonovo. Por último, o Líbico anotouse a Xeral por clubs. Repasamos as clasificacións por equipos. Na táboa masculina, primeira posición pro Cambados, segundo Líbico e terceiro o Kayak Vigo. Na clasificación femenina venceu o Kayak Vigo por diante do Líbico e do Breogán o Grove. Así quedou a competición mixta, coa Sociedade Deportiva Xubias primeira, o Náutico de Miño segundo e o Kayak Vigo terceiro. Esta cita en Miño puxo punto final á Liga Galega de Kayak de Mar. Vemos como remataron as clasificacións da temporada. Na masculina, título pro piragüismo líbico, segundo Kayak Vigo e terceiro o Cambados. Fixo dobrete o piragüismo líbico porque tamén acabou no máis alto da clasificación femenina da primeira división, por diante do Kayak Vigo e do piragüismo Cambados, mentres que na primeira división mixta o Kayak Vigo corouse como gañador, segundo o Cambados e terceiro o Líbico. Finalizado o curso, a Liga Galega de Kayak de Mar xa pensa nos seus desafíos do 2021, agardando que sexa o ano da volta á normalidade. Comecei a remar no Cidade de Pontevedra aos 7 anos. Aos 14 vime para aquí, bueno, pois por diversos motivos. Quería dar un pequeniño salto de calidade, tomarme isto máis en serio. O Club Naval era unha opción e viñeme para aquí e dende aquela estou máis que contento. Para min isto é
unha familia e non o cambiaría por nada. Competía contra xente que tiña 3 anos máis que a min. Daquela que un rapaz empezara con 7 anos era casi impensable. O primeiro ano foi así un pouco coller experiencia e tal, pero o segundo ano xa, con 2 anos menos que o resto, xa fui un campeón galego. E cando xa cheguei a cadete, conseguín a miña primeira medalla de España e foi cando dixen, bueno, se xa podo moverme en postos de medalla a nivel nacional, vamos a intentar conseguir algo máis. Botando a vista atrás, foi un ano, a verdad que para min un ano increíble porque entrei no grupo de Sevilla, que era de sub-23 a nivel de España, que levaba pelexando bastantes anos por eso, pero cheguei ao selectivo para as competicións internacionais, obtiven un 5º posto absoluto e cando saín da auga super feliz xa me dixeron no, que te clasificaches non só para o sub-23, sino para ir ao mundial absoluto. Todo de golpe, unha felicidade tremenda. O resultado para min foi super bo. Acadamos un 7º posto no que a 4.000 metros a nivel absoluto, entonces foi un resultado super bo, ademais de que Hungría e Szeged é a cuna do piragüismo, ali o piragüismo é deporte nacional, foi totalmente increíble. Empecé a temporada facendo un pequeno sacrificio personal, porque apartei os estudios, pauseinos durante un ano, porque era o meu último ano sub-23, e digamos que fixe unha aposta plena polo piragüismo para intentar volver a meterme no Mundial Absoluto, conseguir quizás irme ao equipo de Madrid, xa cor senior, e de aí pois ir encarando a outros obxectivos máis grandes. E iba moi ben, a verdade, estaba moi contento con todo o entreno que estaba facendo, con como estaba rendindo, pero bueno, quen iba a decir que iba a haber unha pandemia mundial. As 2 primeiras semanas de confinamento tuven aí unha pequena crise emocional, dicindo, ostras, despois de todo o que acabo de deixar para isto, voume a quedar sin nada. A miña familia, que me apoia un montón, dixeronme, pois mira, cousas que pasan, é así, o que che queda é seguir para diante e xa habrá outras oportunidades. Para o ano que ven, digamos que teño 2 opcións, pero bueno, a miña aspiración é o conseguir meterme no equipo de Madrid e se non é posible, pois tería que volver para Pontevedra, entrenar seguramente pola miña conta e retomar os estudos e, bueno, dende aquí seguir pelexando. Ata ahora, todos os anos todas as temporadas que van pasando, sempre en cada temporada vou mellor que na anterior. Para nada creo que chegase ao meu límite, sei que teño cousas que mellorar a nivel físico, sobre todo, de forza, algúns aspectos técnicos tamén que mellorar. Eu sinto que ainda podo dar máis de min. Darlle moito ánimo a todos os piragüistas, bueno, deportistas en xeral, que este ano, pois, todos vimos os nosos plans alterados ou de alguma maneira. É duro, pero bueno, hai outras cousas máis duras tamén. Hubo xente que o pasou realmente mal. E nada, hai que mirar para adiante, seguir. Ao final isto é algo que o facemos por paixón. E por eso mesmo que, ainda que veñeron as cousas duras, este ano é así un pouco diferente. Para o ano de seguro cambiarán as cousas e volveremos a dar caña.